galego ven de trasladar aos concellos donde temos representación, nomeadamente aos 4 concellos da comarca da Barbanza, a proposta que xa levamos tamén ao Congreso dos Diputados a respeito do proceso que se ven dar despois do anuncio por parte do presidente do goberno da abdicación do rei Xoán Carlos o luns pasado. Neste sentido, o Bloque Nacionalista Galego quer criticar, ademais con contundencia, o pacto ao que teñen chegado novamente o Partido Popular e o Partido Socialista para tramitar este proxecto de lei orgánica por urxencia e en lectura única. Isto significa que se nos coarta, por un lado, o debate que se debería dar no Congreso dos Diputados con demora e con tempo aos grupos políticos, pero sobre todo se está coartando tamén o debate e a participación política da cidadanía en un asunto de tantísima trascendencia e xusto nun momento no que a cidadanía do Estado español, pero tamén a cidadanía galega, acaba de poñer de manifesto despois das eleccións europeas que está farta de participar en unha democracia que é nada máis que unha democracia formal e que se limita a que os cidadáns e as cidadáns voten nada máis que unha vez cada 4 anos. En este momento, e bueno, despois do proceso que xa está avanzado en Cataluña e que está avanzando tamén a pasos axigantados no País Vasco e tamén despois da labor que leva feito o nacionalismo galego no noso país a respeito de explicarle a toda a nosa aos nosos concidadáns o interés que suporía para o noso país ter capacidade de decidir, despois de todo isto digo, o goberno do Estado e os dous grandes partidos non se poden sustraer de un debate que xa leva moito tempo na rúa e que desde logo non vamos a consentir que se amañe por arriba tal cual como se amañou cando foi a que chaman a mal chamada transición española.